Estamos chegando ás 10 menos 5 da noite e aquí andamos os do luar como todos os venres. No día 16 de maio e con esta muñeira número 1 interpretada por este grupo de acordeóns e gaita, claro está, do Conservatorio de Ferrol, grupo de acordeóns. Muñeira número 1 que está composta por Rodrigo Alfonso de Santiago, unha pequena licencia persoal, un gran músico e que foi aquí un humilde servidor o seu alumno, gran profesor, mal alumno. Que íamos facer? Non aprendín máis.